En 1993 creábase o Instituto Galego de Promoción Económica. O IGAPE está de celebración, cumpre 25 anos, seguindo co obxectivo co que naceu, pero adaptado aos novos tempos. Acompañar as empresas, elevar a súa competitividade, facilitar o seu salto exterior e facer atractiva Galicia para o investimento foráneo. O Palacio de Congresos acolleu esta especial celebración dun cuarto de século, no que o órgano axudou a máis de 81.000 empresas galegas. Tengo moi buenos recuerdos de aquella época, con un logo colorista y novedoso y un equipo liderado por ingenieros, economistas y abogados dispuestos a fomentar la competitividad y la innovación en Galicia, nos instalamos en Santiago a principios de 1993. Los objetivos de la nueva Agencia de Desarrollo Regional eran la información, la formación y los servicios a las empresas gallegas. Felicidades, felicidades a las personas que constituyen el IGAPE, la plantilla, personas que vienen colaborando con IGAPE desde hace tiempo, Consejo de Administración, etcétera. Felicidades a todas esas personas y quizá pues especial felicitación a las personas que además cumplen 25 años hoy y que luego les daremos un pequeno detalle de reconocimiento. O IGAPE axudou ás entidades tanto para facilitarles acceso ao financiamento como para mellorar a súa capacidade productiva ou a súa competitividade e presenza en mercados internacionais. Todo un esforzo da Xunta por chegar a todo o tecido empresarial. Hoxe cumplimos todos 25 anos para celebrar unha trayectoria que ten consolidado o IGAPE como unha ferramenta indispensable para impulsar a nosa industria, a nosa economía, que ten un instrumento a disposición de todo o tecido empresarial e que, de alguna forma, hoxe, o que pretendimos é reunir a todos os protagonistas que, de alguna forma ou outra, fostedes protagonistas, como decía, deste traballo, desta colaboración que se desenvolveu durante todos estes anos. No acto de celebración tamén estivo presente o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Todos os asistentes puderon comprobar exemplos de éxito grazas ao IGAPE e houbo entrega de distincións e recoñecementos.